O pleno dos orzamentos municipais sigue, evidentemente, sendo punto de referencia informativa, entre outras cousas, porque estamos falando non só probablemente do pleno máis importante do ano, senón ademais de un pleno onde se definen as liñas maestras do que son os orzamentos e, polo tanto, as intencións do goberno e, ao mesmo tempo, as aportacións e as críticas da oposición. Xa falaron neste espacio, concretamente o Partido Popular, tamén o fixo onte, concretamente, o BNG, ademais de ser a responsable, Maribel Ruiz, a responsable da realización dos orzamentos, e hoxe, na víspera dese pleno que lembramos, celebrarase mañá e será transmitido en directo por esta canle, por Estrada Televisión, está con nós tamén o líder da oposición, neste caso dende Cidega, Ciudadanos de Galicia, señor Reboredo. José Manuel Reboredo, moi boas noites. Hola, boas noites. En principio, bueno, os grandes números xa están marcados, pero de alguma maneira cal é a posición global, empezamos globalmente, de Cidega sobre estes orzamentos que mañá terán vostedes que debatir e votar. Ben, nos o manifestamos tanto na anterior roda de prensa como nas comisións que houve para debatir os orzamentos, e nos parecenos fundamentalmente que os orzamentos están fora de, digamos, de tempo xa, non? É dicir, que estamos no mes de xuño, por tanto, creo que se baten todos os récords en canto a tardanza para aprobar os orzamentos, que son moi importantes, e deben ser moi importantes, sobre todo nunha etapa como a que estamos a vivir, de toda a ciudadanía, que de crisis total e absolutas, dirigida fundamentalmente ao incremento continuo do índice de paro, non? Pero observamos que son uns presupostos que seguen a mesma línea do 2007, do 2008 e incluso do 2006, non? É dicir, un presuposto asentado fundamentalmente no capítulo de gasto, tanto gasto personal como gasto corrente. É dicir, para resumir, podemos dicir que o 73% dos orzamentos van a esos dos capítulos, o gasto personal e o gasto corrente. Evidentemente, por tanto, disminúyese a capacidade de inversión propia con fondos propios que ten o Concello, non? De feito, está en torno aos 400.000 euros, é dicir, están falando de 66 millóns de pesetas, é dicir, que van a inversión, non? Trátase de camelar a opinión pública dicindo que o 2008 e o 2009 van ser os orzamentos, os anos presupuestarios donde máis se inverteu na estrada, vale? E é certo, nós recoñecemos que foron os anos de máxima inversión, pero non foi por gestión propia digamos, do goberno municipal, senón que foron fondos que veñen, gratificacións de algún xeito, ou plans que veñen dos fondos estatais, e que, por tanto, non exixen un compromiso do orzamento municipal para apoiar ou para incrementar esas inversións, non? E nos que entendemos que o presuposto municipal debe primar a inversión, evidentemente respetando os compromisos de gasto de personal e os compromisos de gasto corrente, pero aumentar, como aumenta este orzamento desde 2007 ao 2009 o gasto corrente en 775.000 euros, é dicir, máis casi 150 millóns de pesetas, pois parece que están fora de todo lugar, sobre todo cando o grupo de goberno sempre manifestou, cando era oposición e cando era goberno, que iban a facer un control do gasto exhaustivo para tratar de incrementar a inversión, non? E en eso podemos resumir os presupostos, porque máis non ten ningún tipo de análise, é dicir, non hai nada novo, non hai grandes inversións, non hai unha inversión significativa que deixe un pozo que a ciudadanía, pois, dentro de 5 ou 6 anos ou o ano seguinte recorde como algo importante. Son pequenas inversións que van máis ben, eu sempre digo, é máis propio de gasto corriente, é dicir, bacheos, asfaltaos, que debe asumir o gasto corrente máis que o gasto de inversión, non? E iso é o que temos, por tanto, propuxemos que eses presupostos volveran ás comisións correspondentes. Nós fixemos unha proposta moi ambiciosa e que vou explicar aquí unha vez máis, e, evidentemente, a oposición aplicou o número de votos que ten para resolver este tema e non las tivo en conta, non? E nese sentido, por eso nos vamos a manifestar o noso voto en contra durante o debate orzamentario de mañá. Unha cuestión que me preocupa, e ademais que tamén onte lle preguntábamos a Maribel Ruiz, é o tema do plan xeral. En principio non está orzamentado nada para o que é o desenvolvemento do plan xeral. Sí, é unha das grandes eivas que nos manifestamos xa na comisión, é dicir, que mostrase máis a actitude do grupo de goberno de non cumprir os prazos que reiteradamente veu marcando para o plan xeral. Acordámoslo de 6 meses, cando o alcalde tuvo posesión, logo falaron a través do acordo marco dos dous grupos de un ano,
logo pasouse de que a partir de aí dese outro ano máis, e en definitiva estamos analizando, se analizamos os orzamentos, hai 0 pesetas consignadas, 0 euros consignados para o desarrollo do plan xeral. Iso levanos a pensar, e bueno, iso se manifestamos máis de ocasión, que tampouco é o objetivo deste goberno aprobar o plan xeral neste exercicio económico 2009. Pero ademais con unha cuestión que ainda é máis preocupante, e é que o plan xeral, queiras ou non se queira, ten que ter este ano polo menos, non digo unha aprobación, que é complicado evidentemente, pero sí un movimento, pero sin nada, con 0 euros, realmente cal pode ser ese movimento? No, vamos a ver, o que se viña facendo ata agora nos gobernos anteriores era que se iban consignando unhas cantidades para desarrollo do plan xeral, prevendo que ese plan xeral fose aprobado nese ano, non? E senón, pois, quedan como remanentes, e cando o plan xeral este aprobado, pois, rescatanse esos remanentes e levanse a inversión do plan, non? Pero, bueno, o ano pasado consignouse 0 euros, este ano vamos a consignar 0 euros, e, por tanto, non hai, vamos a partir, diríamos, de 0 para desarrollar o plan cando este sobremes conte coa aprobación definitiva da Xunta de Galicia. Entón, polo tanto, nesta situación, evidentemente, se dicía vostede, o seu voto será negativo, pero hai outra última parte xa, e, bueno, nestes orzamentos, vostede ve algunha esperanza, é dicir, hai a opción a que os televidentes poidan topar algún resquicio, algunha esperanza de cara ao que pode ser este ano, un ano de crise precisamente, un ano onde todos estamos moi pendientes do traballo, etcétera, etcétera. Entonces, algunha esperanza, algo? Bueno, eu teño que dicir que estos son os presupostos totalmente improvisados, non? É dicir, unha vez máis se demostra que o goberno non ten capacidade de xestión e non ten capacidade de planificar a longo plazo, non? Levamos os orzamentos a debate plenario con 6 meses de retraso, pero é que desde que se convocou a primeira comisión ata hoxe, ás 2:30 da tarde, que nos chegou a última modificación, é a terceira modificación que se fai a este orzamento, e nunca ten en conta esa modificación porque se aceptan enmendas da oposición. É dicir, primeiro presentáronos un proxecto de orzamentos no que figuraba unha cantidad de 140.000 euros para o RPT, logo presentouse a segunda comisión un RPT con 250.000 euros, e agora, hoxe, a última hora da mañá, pues, envíasenos unha proposta con 126.000 euros. É dicir, que estamos, non hai unha filosofía, non hai un compromiso claro, non hai unha línea estratégica que poida, bueno, pues, convencer a ciudadanía de que hai unha seriedade neste sentido, non? E nós, desde Cidega, fixemos unha proposta, e unha proposta era moi ambiciosa, era unha proposta de máximos, evidentemente, para negociar nas comisións, e en todo o debate, en toda a negociación, pois aí hai posibilidade de chegar a encontros, non? Non se nos dou esa posibilidade, pero nós queremos explicar claramente sobre todo para a ciudadanía e os sectores que se poden ver perjudicados, non? Nós dixemos, primeiro, o compromiso de posta en marcha do RPT, por tanto, da recuperación da perda do poder adquisitivo do funcionariado, foi un compromiso que asumeu o goberno anterior, no ano 2007. Consignaron 750.000 euros, quero recordar, para, que era o equivalente ao 5% da masa salarial, para ir a ese incremento salarial. Co compromiso de que no exercicio 2008 se volvía a consignar o outro 5%. Naquele momento, a situación de crise non era, ou polo menos as autoridades políticas non falaban dunha crise profunda, e parecía que tiña cabida esa medida, non? O goberno actual foi incapaz durante o 2007 e 2008 de resolver o problema da regulación de posto de traballo. Estamos 2 anos despois e tampouco temos a seguridade, e máis, estamos convencidos de que tampouco se vai a aprobar no exercicio 2009 este RPT. Por eso nos decíamos nos tempos de crisis temos que facer política municipal na medida que podamos favorecer a aqueles sectores ou a aquelas persoas máis desfavorecidas e que están soportando a crisis dun xeito galopante. Temos que recordar que neste momento hai a 30 de abril había na estrada 1.597 parados. Esa é unha situación, un índice que se incrementou casi un 50% no último ano. Por tanto, hai que serenarse e hai que analizar a situación e tratar de dirixir políticas para favorecer, para de un xeito minorar esa incidencia do paro na nosa ciudadanía, non? E nós dicíamos, vamos a pedir un sacrificio, ao personal funcionario, vamos a pedir un sacrificio aos políticos, para que, entre todos, sumemos e podamos facer un gesto á ciudadanía.
E nós dicíamos, e ese compromiso, é dicir, ese aplazamento da posta en marcha do RPT, que non se faga no 2009 e que si se faga no 2010, cando teóricamente a situación de crisis vai a mellorar, non? Evidentemente, o señor alcalde dixo, máis ou menos debo entender que estábamos locos, estábamos todos, e tratou de, digamos, enfrentar ao noso grupo político con personal, non? Cando nós témolo moi claro, é dicir, nós non estamos, además dicimos na nosa posta claramente, dice que asumamos todos os grupos políticos, os 4 grupos, asumamos o compromiso de, no 2010, recuperar o RPT e, por tanto, favorecer ao personal funcionario que si é certo que ven con uns salarios que están moi por debaixo de outros concellos de Galicia, digamos, da nosa entidade, non? Claro, que pasa? Por que o alcalde fai ter modificacións? Porque dáse conta de que presentou, perdón a expresión, pero uns orzamentos disparatados, é dicir, que a cidadanía non entende. E entón agora trata de botar sobre as costas de Cinega a responsabilidade de non poder aceptar o RPT e enfrentarnos co personal funcionario e dicirse, é que claro, como oposición me está levantando a lebre, eu non podo fazer eso. E nós dicimos, non, é que está equivocado. É dicir, é que non saben, nós temos que dicir, é que non saben, porque hai outros días, mesmo, suprimindo solamente as horas extras que figuran no orzamento, hai dinheiro suficiente para poñer en marcha o RPT, son 150.000 euros. Por tanto, o que terá que fazer é un análisis da situación actual e dicir, bueno, pois, ben, vamos, porque se o regulamento de posto de traballo é para regular o personal e o funcionamento do personal e mellorar a administración local, entendemos que as horas extras que se están facendo agora non teñen sentido nunha regulación do posto de traballo. Ben, e, por tanto, nós nesa línea pois, entendemos que demostra unha incapacidade do grupo de goberno para tomar ou poñer en marcha políticas que poden favorecer. Entón, pues sálvenos con unha media inversión de 126.000 euros para contratar a 22 persoas, cando a nosa proposta pudiese contratar, según a súa estimación, pois 200 empregados. É dicir, evidentemente, non íamos a resolver a situación do paro na estrada, pero íamos a mellorar a situación de moitas familias. Por iso tamén proponíamos crear unha comisión de todos os grupos para elaborar unhas bases e analizar a donde chegar máis directamente para incidir directamente tamén. Temos que recordar que hai moitos universitarios que van a ter dificultades para acceder á universidade o próximo curso porque a súa situación familiar pois non é idónea. Entonces, creemos que nese sentido pois quixemos presentar unha emenda solidaria, pero unha emenda solidaria que afectase aos políticos e que afectase aos funcionarios. E evidentemente o grupo de goberno o que fai é máis fácil, que é repercutir directamente sobre os funcionarios, pero non sobre os políticos, non? É dicir, que de algún xeito nós non estamos de acordo e así vamos a manifestar tamén mañán no debate orzamentario. Outra pregunta, precisamente a raíz do que vostede ven de expoñer. No seu momento, Cinega foi a clave para que se fixase, por exemplo, o soldo do alcalde en canto ao que era a retribución que se entendía para o alcalde en momentos de crisis. Un soldo que está falando de 6.000 euros lombos o mes, pode tocarse, pode de alguma maneira tamén repercutir de outra maneira ou buscar outra opción, podese plantear unha reducción tamén dese soldo. Non, nós temos moi claro, nós non quixemos, a pesar de que algún sindicato manifestou que nós pretendíamos que os traballadores pagasen a crisis, nós non estamos nesa línea, é dicir, nós non tocamos en absoluto para nada os dereitos consolidados a día de hoxe de ningún funcionario ou de ningún persoal de designación ou de confianza do señor alcalde. É dicir, nós neso non tocamos absolutamente para nada. É dicir, entendemos que hai outras medidas para poñer en marcha. Pero en todo caso, é dicir, o que fai o señor alcalde non se darse conta de que é imposible, o sea, que non é vendible ante a cidadanía levar o orzamento que leva e entón repercute sobre o personal e con coaccións, porque logo dille, bueno, e se os sindicatos aceptan o RPT que vamos a presentar, entón estaríamos dispostos a considerar o resto. Bueno, nós dicimos, primeiro, é unha medida de coacción. O RPT terá que ser analizado por todos os sindicatos e terán que os sindicatos posicionarse se ese RPT cumpre e fai un reparto equitativo e unha redistribución correcta ou non, é dicir, que de algún xeito vai eso. Pero é máis, é dicir, é que non ten por que tocar o RPT se non quere tocar, é a súa responsabilidade, porque se solamente lle aplica unha reducción do 2,5% ao gasto corriente, que son 4.775.000 euros, o 2%,
aí obtén xa os 125.000 euros que agora lle está negando aos sindicatos. É dicir, é, por tanto, unha vontade ou unha decisión do alcalde do grupo de goberno en tempos de crisis. Todo o mundo está dicindo que hai que recortar o gasto corrente e elevar a inversión. Pois aquí é todo o contrario, é dicir, aquí aumentamos o gasto corrente, disminuimos a inversión, pero por encima repercutimos o personal. Claro, como hai un grupo político que lanzou unha proposta que iba nesa línea, pois vamos a apoiarnos a ela. Hombre, nós tamén agradecemos ao señor alcalde as súas palabras, pero nós tamén lle dixemos ao señor alcalde, presentamos unha emenda ao plan xeral dicindo que queríamos a ampliación do 100% dos xardíns como zona verde, e sin embargo non a acepta. Por tanto, a responsabilidade da aprobación do orzamento é do señor alcalde e é de quen ten que responder. Nós, a oposición, temos que aportar, e nós creemos que Cidega somos responsables e aportamos unha proposta de máximos para negociar. Non se ve unha posibilidade de negociar, evidentemente nós defendemos a nosa proposta e deixamos moi claro, é dicir, nós non queremos que o personal funcionario salga perjudicado. Ademais, queremos que se reconozca a súa perda de poder adquisitivo, pero entendemos que 2009 debe ser un exercicio solidario, e quen este nesa línea pois estará con nós, e quen non este nesa línea pois non entenderá o que é solidaridade en momentos difíciles como os que estamos atravesando. Pois mañá será o día D, mañá será cando se aprobe ese orzamento. Está garantida a aprobación por parte da maioría do grupo de goberno, tanto do Partido Popular como, do PSOE como do BNG. O Partido Popular non, e o CIDEGA tampouco, terán votos en contra, e, en definitiva, tamén vostedes terán a ocasión de poder seguir o debate, xa yo anticipo tamén, señor Robredo, aquí, en Estrada Televisión, emitiremos en directo, dende as 9 da noite, precisamente, que empeza ese pleno, emitiremos en directo todo o pleno para que vostedes teñan, lógicamente, de primeira man, se non se queren achegar ata o Concello para velo ali in situ, decía que teñan de primeira man pois as explicacións de cada un dos grupos sobre os orzamentos que en definitiva afectan a Estrada. Pois máis nada, moitísimas gracias, moi boas noites. Gracias a vostedes, boas noites.